Aquí o campo de Pedras Negras é penso que hoxe por hoxe é un dos campos máis igualados de toda a Liga. Está montado de norte a sur, un pouquiño a sureste. O vento hoxe está un pouco tirando a norte, de proa a popa, sin vai haber coincidir influir sobre ningunha calle máis. É aproada a todos os barcos, incluso faise aquí moitas veces para ver se colle algo de ola, pero hoxe a ola, por desgracia ou por suerte, non hai. É un campo como a calquera. Vai a ser igualado ao 100%, hoxe non vai haber diferencias en ningunha calle, van a ser as calles completamente porque vai coincidir que a marea está na pleamar, toda a chea, e non vai haber influir en ningunha corriente de ningún tipo. Bueno, chegamos con ganas de facelo ben, dar unha boa impresión, bueno, intentar estar aí coa tanda, non quedarnos moi rezagados e intentar loitar por mantener a posición na que estamos. Vemos a Mecos moi forte, que está aí, creemos que ten moito máis ritmo que nós, a nivel de que está máis rodado. Puebla e Meira son equipazos que Meira saben con un equipo feito para gañar, e Puebla é un equipo que leva anos xuntos, notase. ¡Puebla arriba! ¡Venga, chavales! ¡Vamos, Puebla! ¡Vamos, Puebla ahí! Piqueiro Mar, cuidado. ¡Eso es! ¡Eso es! ¡Vamos! Andrés, estate ben, recupérate. Pues a gran regata que estamos a facer, non pasa nada. Que esto sigue. Estamos con Andrés González, auténtico protagonista da xornada. Primeiro, bueno, contanos como te encontras. Estou ben, non me deu ninguna paz. Un pouco decepcionado porque caín e tal, pero bueno, estou ben, mellor que non pasa nada. Eu collo unha pita, metina e casi como metín xa que yo a auga. Home, non te dá tempo que ir ao aire, pero despois, cando te levantas, pensas que isto non sucedeu, pero a realidade é que aí o mar eles sen sentido. Un cuarto posto está bastante ben. Un cuarto posto nos pon en postos para non descender. Bueno, foi para nós unha boa regata, porque vimos de dúas regatas, as dúas primeiras regatas desta liga, non acadamos os resultados que queríamos, e esta pois fomos un pasiño máis alá. Tres primeiros longos bastante fortes, bastante bons. Bueno, únicamente ao final do terceiro longo, que se nos levantou un pouquiño de ola aí fora e fíxonos perder un pouco a estabilidade que a remada que traíamos, pagámoslo. Eu penso que foi onde nos recortou a Megrove. E o último longo, a por todas, conseguimos manter a posición. Bueno, foi unha regata para nos dura. Bueno, no momento de forma que está Puebla, pois lógicamente intentando darlle caza porque xa desde o principio se despegou de nós. A verdade que foi dura. É difícil de valorar se sube un, se vais a outro, que nos queda de seguir traballando. Sabemos que Puebla está moi forte, seguir traballando día a día, intentando mellorar e intentar volver a senda da vitoria. O primeiro é non perder a confianza e a partir de aí pois seguir traballando determinados conceptos técnicos que non temos moi asimilados e que, bueno, se nos van un poquinho, e sobre todo a posta en marcha, ¿no? O inicio, o arranque de regata que nos está costando bastante. Bueno, pois un tercer posto, sensacións positivas, unha regata moi dura, ir con esta xente na tanda están a outro nivel, pero bueno, vamos remando con eles e un premio para nós. Bueno, pues tras o acontecido hoxe, podemos dicir que Mecos xa se asenta nesa terceira queda. A ver, ainda un pouco cedo para eso, o noso objetivo era mellorar o puesto do ano pasado, pero bueno, para nós é un premio estar aí con eles e pouco a pouco, se intentamos estar seguido na tanda do honor, pois iremos nos asentando, pero por ahora un pouco cedo.